Después de 2 años sin disputarse a consecuencia de la pandemia, regresa al circuito Revolution Tri Series, organizado por la Asociación Arousa Natureza e Ocio. A prueba deportiva intentará recuperar el protagonismo de antano y volver a convertirse en una de las pruebas senlleiras de esta modalidad deportiva en Galicia. A primera de las citas del circuito será ya este próximo domingo, con la celebración del Trail de la Ciudad. Este año cambia, el año pasado fueron en San Alberto por el motivo del COVID, pero este año ya podemos reanudar las cosas, ya va ahí, la verdad, encaminándose, si Dios quiera, a Bocauce. Cambiámosla para o Monte da Cidade. A esta prueba seguiránlle o Trail de Outes o 5 de marzo e o Porto Sin Trail o 21 de maio. Nos cando facemos este tipo de probas non solo pensamos na parte deportiva, tamén pensamos na parte que trae de volta ao concello, como son para a hostelería, para os negocios. É certo que move moita xente, esta xente ven, queda, toma algo nos bares, na restauración. É parte importante do que temos no concello. A nós sí que é un impulso importante poder participar nestas series de tres, pois atrae deportistas que igual non tiñan pensado de inicio participar neste trail. Este ano, como novidade, pois temos o cambio de ubicación. O ano pasado foi no Freixo, subindo a Tremuzo. Este ano será en Ponte Nafonso, unha pequena aldea cun gran atractivo turístico, como é a Ponte Medieval que ten. Unha das principais novidades do circuito nesta nova edición é que cada unha das probas terá 2 distancias alternativas, unha modalidade curta de 13 ou 14 km e outra longa de 21, para aquelas persoas máis preparadas. Sumamos ya todos unha doble distancia, poñemos en todas a distancia de 21 km e máis a de 14, 15 aproximadamente, 13, 15, 14, varían en esa, para que a xente con unha condición física un pouquiño pois máis xusta poda participar nas distancias cortas, e o que se queira poñer a prueba, pois con un reto, un desafío un pouco máis intenso, pois ten a distancia larga. Para máis información e inscripción, os interesados poden consultar as web trailseries.ran ou arousa.com.